O director de Augas de Galicia, Roberto Rodríguez, e o delegado territorial da Xunta na Coruña, Ovidio Rodeiro, visitaron esta mañá, xunto coa alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde, as obras levadas a cabo nas últimas semanas na ribeira do río Tállara, ao longo dun quilómetro de longitude. A actuación na que se investiron preto dos 35.000 euros tiña como principal finalidade a conservación da propia canle do río, coa construción de 3 noiros. Segundo explicou o director de Augas de Galicia, a execución destes traballos realizouse mediante técnicas novidosas de bioenxeñería. Bueno, este é un sistema que penso que xa utilizamos anteriormente nalgúnha outra actuación, pero bueno, si é novidoso, é o sistema, digamos, máis respetuoso que temos co propio entorno e coa propia biodiversidade que será o río ao redor del, non? E, polo tanto, os resultados que temos testados en anteriores actuacións é bo e pensamos que aquí, evidentemente, pois dentro duns meses, pois esta actuación pasará inadvertida, que tamén do que se pretende, non? É dicir, que se poida seguir disfrutando sen que eso supoña unha alteración dun espazo tan privilexiado como este. Moi respetuosa co medio e co espacio no que estamos, que o merece, e que esperamos que teña os seus efectos. O río é algo vivo, e, bueno, hai que esperar a ver como evoluciona tamén nos seus movimentos, non? Na evolución natural del, pero que me parece, pois, a min unha actuación que nos gustou porque é moi respetuosa, que dentro de uns días pois vai a estar coberta de vegetación, e que esperemos que eso faga que se deteña a erosión que facía sobre o paseo para poder seguir sendo utilizado polos veciños. Moitas grazas. Os traballos tamén levaron aparellados tarefas de limpeza e de conservación, que consistiron na retirada de material e restos vexetais depositados no leito do río, co fin de evitar atrancos e episodios de asolagamentos no futuro.